A terapia é necesaria nos pacientes con dano neurolóxico. Este tipo de enfermidades podense abordar dende distintas disciplinas, pero a idea de Neuroburgas é facelo de forma transversal, abarcando varios ámbitos. Contamos con unha unidade de fisioterapia, unha de terapia ocupacional, logopedia e neuropsicoloxía. Engadimos, a partir do 2015, coa creación da Fundación, engadimos a parte social, ao abordaxe destes pacientes, non? Para poder establecer unha terapia ou tratamento, hai que facer unha análise pormenorizada do caso. A persoa que fai esa primeira entrevista é a traballadora social, neste caso eu, é onde recollemos un pouco a información necesaria para trasladarlle ao equipo, pois se existe un diagnóstico, ese diagnóstico, e se non, pois as dificultades que presenta a persoa nese momento. É un pouco a solicitude que nos fai, aínda que moitas familias sí que necesitan un pouco ser aconselladas e guiadas para ver que tipo de tratamento necesita o familiar ou o paciente, neste caso. Vemos todas as dificultades que presenta e elaboramos o PIA, neste caso un plan individualizado de atención, donde se fixan todos os objetivos que queremos conseguir e acadar con esa persoa, así como as terapias, as áreas de terapias que están implicadas e os profesionales implicados no proceso. Fixamos tamén unha fecha de seguimento que vai a ser un pouco decidida pois, por o equipo de intervención, dependendo un pouco da evolución que pensemos que vai a ter o caso. As persoas con COVID persistente son moi semellantes no seu tratamento a este tipo de enfermos. Por iso, dende fai uns meses, poñen en marcha un servizo de rehabilitación para quen, a pesar de superar a enfermidade, sigue tendo síntomas ou quedanlle secuelas. A única diferencia que hai é que nas pacientes long COVID a primeira evaluación estáse facendo dende a área de terapia ocupacional e durante esta valoración úsanse unhas escalas que dan, bueno, das que extraemos información relevante para o resto dos nosos compañeiros. E a partir de aí deríbase ao paciente pois ao seu servizo correspondiente para poder comenzar o tratamento da forma máis eficaz. Entre este tipo de pacientes hai características comuns. Os que vimos sí que teñen rasgos comuns como pode ser a fatiga crónica e a debilidade muscular. Moitos poden ter presentar algunhas alteracións cognitivas, pero bueno, aí xa non tanto. A maior dificultade é que hai moi poucos estudios e moi pouca investigación a que nos enfrentamos para traballar con eles. Entonces todo o que estamos vendo é moi novedoso. Hai que ir improvisando e ver como responde esa persona a ese tratamento. Isabel Quintana, enfermeira de 44 anos, contanos a súa experiencia como paciente de COVID persistente. Foi diagnosticada fai un ano e deu positivo durante 2 meses seguidos. Ter días bons, ter días malos, ir pelexando pois co cansancio, co no poder, coa dor e de repente aparece un síntoma novo que non tiñas. Vaste adaptando a ese síntoma novo e de repente tes un cambio no corpo. Logo a cabeza empeza a non pensar e despois non eres capaz de recordar as cousas. Entón, non sei, está sendo un ano de incertidume. É verdad que desde fai como un mes e medio ou así, parece que sí que estou empezando a remontar. No caso de Isabel, o problema non foi o longo da enfermidade, senón todo isto que nos conta, que lle comezou a pasar despois. Saltan as alarmas cando sinte que non é a mesma persoa que antes do coronavirus. O curioso de todo isto é que todas as probas que a min me levan feito, que son unhas cuantas, son normales. É dicir, non hai ningunha justificación física que de momento se poda ver para todo o que me pasa. Entre finales de xaneiro e febreiro dixenlle, mira, necesito facer algo, necesito botar mau, aparte de todas as axudas que teño eso, a nivel do sistema sanitario, dos ergas, que non teño ninguna queixa, necesito algo máis. E dixenme, mira, pois vamos a confiar e a buscar algo fora. Algúns pacientes falaranlle de que buscaran aquí axuda e que, bueno, que parece que entendían como era a enfermidade e demais. E foi cando din o paso. A carga emocional desta enfermidade é maior polo descoñecemento que temos dela. O maior problema é que eu son dos primeiros casos e ahora mismo, claro, fai un ano. Legalmente, o período de baixa son 12 meses. Entón, empeza un camiño novo de non sei o que vai pasar.
Logo é a falta de empatía de algúns, non sei como chamalo, de algúns profesionales cos que te vas atopando, non? A mí en algún momento dixéronme que non me recuperaba porque era unha vaga, que o cansancio era porque non quería facer exercicio. Eu quero volver a traballar. O meu traballo encántame. Eu son enfermera porque me gusta. Ademais, nos últimos tempos, bueno, pues teño a sorte de estar nun posto que me apasiona. Entón, quero volver a traballar. E o meu medo é non poder.